Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero vos animar a que tomedes a nosa revista Nos, a xente do redor, a número 14, nas vosas mans e nas páginas 34 e 35 da mesma, atoparedes un maravilloso e didáctico artigo titulado O Abril Ourensán, enganos, abellas, foguetes e reescritos, que nesta ocasión regálanos o noso xenial historiador, profesor, etnólogo, antropólogo e un longo etcétera, Carlos Xavier Ares Pérez. Iniciarei co primeiro parágrafo a miña lectura de hoxe, para que vos cheguedes ata o final deste delicioso texto. O 1 de abril van os burros onde non debían ir. Con este refrán recibimos os galegos este mes, cuxo primeiro día o ourensán Otero Pedrallo sinala como xornada de bromas e brincadeiras. E ao longo do que, polo xeral, a comunidade cristiana celebra a Semana Santa, período co que remata o Xaún, iniciado tras os excesos e as enchentas do Entroido. Un mes que na Roma republicana e imperial relacionaban coa xerminación e o apoxeo da naturaleza, que escenificaban nas veneralias o primeiro día de abril, mediante actos de homenaxe a Venus, Verticordia, asociada ao mundo agrícola e a sorte e que tiña a capacidade de guiar aos corazóns femininos para afastalos da luxuria e levalos ata a castidade. Coincidía nesta mesma data a celebración da Fortuna Virilis, manifestación da deusa Fortuna a que únicamente veneraban as mulleres. Reseñas que Aprilis era o segundo mes do ano dun calendario romano que comenzaban en marzo, Martius, e que se dividía en 10 meses lunares de 29 ou 39 días, ata que a influencia grega fixo que se engadiran 2 meses máis. Pasado o século II antes de Cristo, Venus foi tamén vencellada ao amor e a beleza, sendo acompañada por Cupido do mesmo xeito que Eros o facía coa súa análoga grega Afrodita. Neste eido tamén celebraban entre a segunda e a terceira semana as cereais, unhas festas na honra da deusa Ceres, que tiñan lugar durante as noites, nas que os oficiantes vestían de branco, sacrificando unha porca como ritual favorecedor da fecundidade e do crecemento da vexetación e das colleitas. Continuade lendo este delicioso artigo que sei que vos vai apetecer moito. Gracias Carlos Xavier, e gracias a todos vos por escoitar.